Investigadora presidenta da Sociedade Española da Camelia, directora da Estación Fitopatolóxica do Areeiro e agora tamén pregoeira das Festas da Peregrina de Pontevedra no ano 2022. Bueno, iso é un honor que non deixarei de, formar a parte do meu currículum, por suposto, non? Carmen Salinero será encargada de marcar o inicio das festas, unha honra que explicou aínda non cree, despois de 42 anos residindo na cidade. Aínda non o creo. Digo, o que dixo o meu fillo, mamá, pregoeira é de Pontevedra, é da Peregrina. Chamás pensei ser pregoeira, o sea, é unha cousa que aínda estou nervioso. Esta mañá foi a súa presentación oficial. O pregón será o día 13 de agosto, pero Salinero confesou que xa ten listo o esquema que estruturará a súa intervención. Primeiro, que a muller ten moito que decir, sabemos todos xa. Segundo, que a agricultura, o que dicen, é moi importante. E terceiro, que temos que cuidar a investigación e temos que cuidar aos jóvenes que acaban, que non collan a maleta e marchen. Dende o Concello agradeceron que Carmen Salinero aceptara a súa proposta. Precisamente un dos seus obxectivos é poñer en valor o papel da muller na investigación, con Salinero como referente. Sendo ela pregoeira, poñemos en valor unha persoa de Pontevedra, que é unha muller investigadora, e queremos resaltar a potencia, non, tamén que ten Pontevedra en fin, nun campo no que cada vez a muller ocupa máis e debe ocupar máis, ademais. Este ano o pregón recuperará o seu escenario habitual. Será na Praza da Pedreira, dende o balcón do Pazo de Mugartegui, o día 13 de agosto ás 12 do mediodía.